Os dous corcovados. Era unha vez dous irmáns corcovados, chamados Xan e Perillán. Perillán, o máis novo, díxolle un día a seu irmán: "Estou farto de vivir aquí, marcharei na procura de fama e fortuna." E así o fixo. Á mañá seguinte, Perillán meteu as súas cousas nun saco, botounas no lombo e marchou da aldea. "Voume, voume, voume." Cando xa levaba varios días camiñando, chegou a un bosque e tivo medo. "E se ven o sacaúntos e nos come a todos xuntos?" Entón Perillán, que estaba subido nunha árbore, escoitou un ruido estraño, mirou para baixo e viu que dun buraco da terra saían unhas velliñas que desfilaban arredor da árbore cantando: "Sábado e domingo, sábado e domingo, sábado e domingo, sábado e domingo, sábado." Entón Perillán, desde o alto da árbore, berrou: "É luz!" Bum! Conxelación. De súpeto, as vellas pararon e despois seguiron cantando: "Sábado, domingo e luns, sábado, domingo e luns, sábado, domingo e luns, sábado, domingo e luns." Cando se fartaron de cantar e de dar voltas á árbore, as velliñas pararon, emocionadas miraron para arriba, e alí estaba Perillán no alto da árbore. Entón berráronlle: "Eh, rapaz, baixa!" "Non baixo non, que se baixo matarédesme." "Non, home, non, baixa e daremos o que nos pidas." Entón Perillán baixou e a carón das vellas quedou: "Se algo desexo é librarme desta corcova que tanto me amola." As velliñas agarraron a Perillán e cunha serra de manteiga serraron unha, dúas e tres veces, logo puxéronlle unha untura nas costas, unha crema, e non lle quedou nin marca. Pois as velliñas colleron a corcova e pendurárona na pola máis alta da árbore. Cando Perillán volveu á aldea, ninguén o recoñeceu. O seu irmán preguntoulle: "Pero onde metiche a corcova?" Perillán contoulle todo o que acontecera, e Xan, vendo a ocasión de librarse do chepón, ala marchou tamén. Camiñou e camiñou e chegou ao bosque, subiu á árbore e agardou. Cando chegou a noite, escoitou un ruido, mirou para baixo e viu que dun buraco do chan saían as velliñas e desfilaban arredor da árbore cantando: "Sábado, domingo e luns, sábado, domingo e luns, sábado, domingo e luns, sábado, domingo e luns." E Xan desde arriba berrou: "É martes!" Bum! Conxelación. De súpeto as velliñas pararon, escoitaron e quixeron seguir cantando, pero non puideron. Martes. Cheas de carraxe, as velliñas miraron para arriba e alí estaba Xan no alto da árbore. Entón berráronlle: "Rapaz, baixa, baixa, baixa." Xan baixou e as velliñas dixéronlle: "Pola túa culpa perdemos o ritmo que tanto tempo nos custou atopar. Agora verás." E colleron a corcova que tiñan pendurada na árbore e espetáronlle adiante. Bum! E así quedou Xan, cunha corcova por diante e outra corcova por detrás, dobremente corcovado. E colorín colorado, este conto está acabado. Ou rematado, como queirades. Bum, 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 chao. Pobriño, pobriño Perillán.